Martín Berasategui ten recoñecido en numerosas ocasións que boa parte dos ingredientes co que el elabora os seus pratos son galegos. Agora inicia o camiño de Santiago e esta mañá era recibido polo presidente da Deputación. Tamén mantiña un encontro con o estaleiro ourensáns. Contar con un dos grandes da restauración a nivel internacional, pois creo que está ben para Ourense enseñarlle a nosa provincia que teña contactos cos colectivos de restauración, turísticos e vencellados coa nosa riquísima producción agroalimentaria, coas denominacións de orixe, etcétera, etcétera, que coñeza paraxes naturais. En definitiva, unha inmersión en Ourense para alguén non só coñecido, sino recoñecido a todos os niveis, e ademais a gastronomía, que é un dos sectores dos que tamén podemos presumir, constitúe tamén un atractivo nesta etapa que vimos de inaugurar hai semanas, na que ficamos como territorio mellor conectado de Galicia, con esas pouco máis de 2 horas coas que nos conecta a alta velocidade coa capital do Estado. Polo tanto, é un momento importante para Ourense, como todos os que quedan por vivir todos xuntos.